Bos días, vamos a empezar coas noticias doce, vale? Vamos a empezar coas noticias donte, o que ven sendo un resumo dos titulares principais que subiron no noticiero da ONU, e nos din que Turk, o Alto Comisionado dos Dereitos Humanos, para os Dereitos Humanos da ONU, celebra un acordo de paz, o acordo de paz entre Irán e Estados Unidos, e deplora a morte de civiles. Informou dun acordo de paz entre Estados Unidos e Irán e establece un alto lume inmediato e permanente a reapertura do Estreito de Hormuz e un marco para novas negociacións. Turk deplorou o uso da forza contra Irán por parte de Israel e Estados Unidos, que según os informes matou a miles de civiles, incluindo centos de nenos, e destruiu hospitales, escolas e vivendas. O alto comisionado pediu que se fagan públicos os resultados da investigación estadounidense sobre o ataque á escola de Minar. Os últimos meses han demostrado que as profundas diferencias entre a rexión non poden resolverse por medios militares, declarou Turk, sinto profundamente pola poboación iraní atrapado entre a guerra e a represión cruel. Sobre Gaza, Turk informou que as forzas israelíes han matado a casi 1000 palestinos dende que se anunciou o alto o lume o pasado outubro. A gran maioría de civiles, mentras as autoridades israelíes empurran os palestinos a unha porción cada vez máis reducida do territorio e impoñen restriccións á axuda humanitaria en Cisjordania, as forzas de seguridade dos colonos israelíes han acelerado a destrucción de comunidades e a anexión do territorio, con 57 persoas asesinadas e casi 1300 heridas no que vai de ano. Turk tamén sinalou que Hamas ha matado a máis de 82 palestinos dende o alto lume. Mirábamos onte o dato real, era unha barbarie, vale? Aquí na prensa palestina habían publicado os datos das persoas que morreron dende que iba o alto lume. Que pasa? Bueno, miráramos onte a cifra, era unha barbaridade, vale? Isto supoño que estará mal. Turk tamén sinalou que Hamas ha matado polo menos a 82 palestinos dende o alto lume. Entón non entendo. Hamas ao final pertence a Palestina, o sea que non, o sea, é un grupo de Palestina, non entendo como pode matar aos palestinos. Debe estar mal esta información, debe haber algunha errata. No Líbano, a renovada escalada entre Hezbollah e Israel dende o 2 de marzo ha causado a morte de uns 3600 persoas, entre elas centos de mulleres e nenos, e ha desplazado a máis dun millón de persoas. Hezbollah ha lanzado ataques de largo alcance contra Israel que han causado víctimas civiles. Aínda que se especifica o seu número, Turk pediu o fin inmediato das hostilidades e a retirada de Israel do territorio libanés. O alto comisionado tamén alertou sobre unha deriva global na forma de facer a guerra, co aumento do uso de drones e as armas autónomas. A guerra con drones está creando un novo círculo do inferno. En América Latina e o Caribe, o alto comisionado referiuse a Haití, Cuba, Perú, Nicaragua e Guatemala. Sobre Haití sinalou que a violencia das pandillas ha deixado polo menos 2300 mortos e pediu avanzar contra a impunidade. Tamén afirmou que Cuba atravesa unha emerxencia de dereitos humanos agravada polas sancións de Estados Unidos e dixo que a alarma está en roxo. En Perú sostuvo que o próximo goberno deberá priorizar o Estado de Dereito, a independencia judicial e un diálogo nacional para sanar unha sociedade profundamente dividida. Sudán, a detención arbitraria, tortura e a desaparición forzada convírtense nun sistema de represión. A misión de investigación da ONU sobre Sudán advertiu o Consello de Dereitos Humanos de que as partes no conflicto, o exército sudanés e as forzas de apoio rápido están utilizando a detención arbitraria, a tortura e a desaparición forzada como un sistema de represión que ha penetrado todos os aspectos da vida civil. Os civiles siguen soportando a carga abrumadora deste conflicto, declarou o presidente da misión, Mohamed Chan Othman. Enfréntanse non só ataques directos, senón tamén a unha crecente sistema de represión, detención arbitraria e medo. A misión documentou que ambas partes deteñen sistemáticamente a persoas sospeitosas de simpatizar co bando contrario, a menudo sen base legal nin supervisión judicial. Quenes se negan a mostrar lealtade poden enfrentarse a largas detencións, tortura ou morte. Entre os objetivos se inclúen periodistas, defensores dos dereitos humanos, traballadores humanitarios, activistas políticos, familiares
de combatentes. A misión expresou especial preocupación pola detención en mayo de polo menos 70 persoas en Geneina por parte da inteligencia militar das forzas de apoio rápido, entre elas traballadores humanitarios dos que non se ha volto a saber nada. Tamén denunciou que o exército detivo o líderes civiles, opositores políticos, abogados e periodistas sospeitosos de colaborar coas forzas rivais. Ucrania. Ataques nocturnos dañan un monasterio patrimonio da UNESCO e un museo de arte en Yarkov. A oficina da ONU en Ucrania informou de outra noite de ataques mortais que han causado víctimas civiles e dañado a infraestructura cultural en Kyiv e Kharkiv. As autoridades ucranianas non han facilitado aún un balance definitivo de experto da ONU en diálogo con Estados Unidos sobre a deuda soberana é positivo, pero a reforma é un imperativo. Israel volve a protexer a Ben-Gvir, a Unión Europea volve a protexer a Ben-Gvir, mentras Israel convirte a impunidade en política de Estado. Como titulares, vale, as noticias así por arriba. Europa discute, Israel avanza. A Unión Europea ha volto a facer o que mellor se lle dá cando o Estado de Israel cruza outra línea. Falar moito, reunirse moito, indignarse un pouco e non facer o suficiente. O 15 de xunio, os 27 ministros e ministras de Exteriores reuníronse en Luxemburgo e foron incapaces de alcanzar un acordo unánime para sancionar a Itamar Ben-Gvir, ministro de Seguridade Nacional de Israel e figura central da extrema dereita israelí. Non falamos dun actor secundario, Ben-Gvir non é un exceso verbal aislado, ningún personaxe incómodo que haya logrado o goberno israelí por accidente. É parte do núcleo ideolóxico que sostén a violencia colonial, a ocupación e o desprecio aberto hacia a poboación palestina. Un ministro ultra, un agitador institucional, un representante desa política que convirte a brutalidade en programa e despois escúdase na palabra de seguridade. A xefa da diplomacia europea confirmou tras a reunión moitos estados membros tamén han proposto sancións ao ministro Ben-Gvir, pero hoxe non se ha alcanzado ningún consenso. Dixo a frase parece administrativa, casi neutra, pero que encerra bastante máis grave. A Unión Europea non pode sancionar a un ministro ultra-israelí, porque un núcleo de aliados firmes de Israel dentro do bloque bloquea calquer paso real. Así funciona a maquinaria. Para impoñer sancións, a Unión Europea necesita unanimidade, e a unanimidade, cando se trata de Israel, se converte demasiadas veces no refuxio perfecto da cobardía política. Basta con que uns poucos estados decidan protexer o aliado para que todo o bloque quede paralizado. Despois vendrán os comunicados, vendrán as palabras graves, vendrán a solemnidade europea de sempre, pero os feitos son tercos. Ben-Gvir segue sen estar na lista negra europea. As presións para sancionalo aumentaron o mes pasado despois de que publicara un vídeo no que parecía burlarse das activistas palestinos detidos por forzas israelíes a bordo da flotilla da súa humanitaria Gaza. Non era unha torpeza, era un xesto desafortunado, era a escenificación obscena do poder, un ministro riéndose de quenes intentan levar axuda a unha poboación asediada, un representante de Estado celebrando a humillación de quenes tratan de romper o cerco humanitario. É unha barbaridade, vale? Eu o que digo é que debería haber algo que obviamente todos os estados membros están obligados, vale? A cortar lazos comerciais. Isto é por lei, por lo tanto, debería poder sancionarse a calquer estado membro que non este levando a cabo este tipo de sancións económicas ou de cortar calquer tipo de comercio con Israel, vale? E despois debería haber algunha forma de poder actuar ante isto, ante as xustizas en unanimidade, vale? Porque non pode ser que estemos vivindo un xenocidio e que gran parte dos aliados de Israel pois decida que queren perpetralo, que queren ser pois cómplices deste xenocidio. Bueno, pois querrán ser cómplices eles, pero os que non queren ser cómplices son precisamente os cidadáns, vale? E a xustiza non é se cumple ou non se cumple dependendo de quen sexa, hai que cumplila e punto. Por lo tanto, aí hai un vacío legal que obviamente está volvendo a deixar en mans, vale? Está volvendo a deixar que se volva a levar a cabo outro xenocidio como de Palestina, o sea, como de o dos xudíos, vale? Non somos. O pacto entre Estados Unidos e Irán nace baixo o lume israelí, con civiles libaneses intentando volver ás súas casas en Netanyahu
decidido convertir calquera alto o lume en papel mollado. Un alto lume baixo os proxectiles israelí. O acordo entre Estados Unidos e Irán, que iba a abrir unha rendixa, non unha paz xusta, non unha solución profunda, non é o fin da maquinaria da guerra que leva décadas triturando Oriente Medio, pero polo menos unha pausa, un freo, algo parecido a respirar. Sen embargo, Netanyahu decidiu recordar ao mundo que manda cando o militarismo non se sinte impune. Israel escolleu atacando o Líbano incluso despois do anuncio do pacto. Este luns, 15 de xuño, o exército israelí volveu a bombardear o Líbano, o sur libanés, mentras centos de civiles intentaban regresar aos seus hogares tras os ataques do fin de semana. Non falamos de unha abstracción diplomática, falamos de persoas volvendo a povos golpeados pola guerra, de familias buscando paredes, coches, portas, restos dunha vida. En medio de ese retorno, un dron israelí atacou un vehículo e matou polo menos a unha persoa, segundo a Axencia Nacional de Noticias libanesa. Ese é o verdadeiro rostro da paz tutelada por potencias que negocian cunha man e permiten bombardear coa outra. O alto lume firmábase arriba mentras abaixo siguen caendo proyectís. Logo vendrán os comunicados, as ruedas de prensa, as frases de equilibrio, pero o dato é brutal. A misión de Nacións Unidas en Líbano registrou máis de 130 lanzamentos de proyectís dende Israel hacia o sur do país dende que se anunciou o acordo de paz entre Estados Unidos e Irán. A Forza Provisional de Nacións Unidas en Líbano detectou entre as 9 do domingo e a 1 do luns un descenso da violencia. Sí, pero ese descenso incluiu todavía 133 proyectiles e 2 ataques aéreos atribuídos ás forzas de defensa de Israel. Convén repetilo porque a propaganda sole convertir a realidade en néboa. 133 proyectiles e 2 ataques aéreos israelíes frente a 0 proyectiles notificados por Hezbollah e 0 de actores de estatales durante ese período. Despois, por tarde, a milicia chií anunciou un lanzamento de misil contra territorio israelí como resposta aos ataques perpetrados dende a firma do acordo. Washington cambia o relato para tapar o seu aliado. A parte máis sostena non é só o desacato de Netanyahu, senón o xiro verbal de Estados Unidos para salvalo. Según Irán e Pakistán, o acordo incluía o cese de hostilidades tamén en territorio libanés. O primer ministro pakistaní, Shehbaz Sharif, mediador das conversacións, dixo con claridade: ao anunciar a paz, ambas partes declaraban a terminación inmediata e permanente das operacións militares en todos os frentes, incluído Líbano. Ahora Washington di outra cousa. Un alto cargo da administración Trump, baixo anonimato, ha sostido ante medios estadounidenses que a retirada non é unha condición do acordo, que o pacto é un alto lume, pero non un alto lume unilateral. Traducción política: se Israel non cumple, se redefine o acordo para que parezca que sí cumple. Se Líbano estaba dentro, se lle saca. Se a retirada incomoda, se di que non era condición. Se Netanyahu bombardea, se chama defensa. Se Hezbollah responde, se chama amenaza. A frase do alto cargo estadounidense é unha obra maestra do cinismo diplomático. Afirma que se Irán non pode controlar a Hezbollah ataca a Israel. Israel tendrá, que se Irán non pode controlar a Hezbollah ataca a Israel terá dereito a responder, pero o problema inmediato, según os datos da ONU, é que Israel xa está atacando con cifras, con horas, con proyectiles, con mortos. A pregunta non é se Israel ten dereito a defenderse, a pregunta é por que a súa violencia preventiva sempre recibe cobertura xurídica, mediática e política antes incluso de ser examinada. Trump, mentras tanto, aparece atrapado entre o post-imperial e a incapacidade de disciplinar o seu propio aliado. Según información pública, o republicano ha pasado das boas palabras aos reproches personais contra Netanyahu, o que habría chamado home sin suicio e jodidamente loco. Incluso ha sugerido que, de non ser por él, estaría na cárcel. É unha escena grotesca dos dirixentes de dereitas aliados hasta a médula reprochándose os escombros que a súa propia política han axudado a reproducir. Dende Francia, durante a cumbre de G7, Trump dixo que quere ver se pode arreglar o tema do Líbano porque parece que nunca vai a terminar. Tamén abriu a porta a falar con Hezbollah, como se o incendio houbera aparecido por generación espontánea, como se Estados Unidos non levara décadas regando a agresión con armas, vetos, impunidade, doctrina de forza. A guerra nunca termina
nunca se convierte en negocio, frontera ideolóxica e ferramenta de supervivencia para dirigentes acorralados. E Netanyahu, lonxe de acatar nada, ha afirmado este mismo 15 de xuño que o exército israelí permanecerá nas chamadas zonas de seguridade dentro do territorio libanés o tempo necesario. Esa expresión debería helar a sangre. Zonas de seguridade suele significar ocupación con nome administrativo, tempo necesario suele significar hasta que conveño políticamente, e o lenguaxe militar sempre intenta limpiar o que en realidade ensucia. Tropas estranxeiras dentro de outro país, civis baixo amenaza e un acordo convertido en decoración diplomática. Aquí non hai ingenuidade posible, se o acordo depende de que Netanyahu acepte límites, o acordo nace ferido. Se Estados Unidos permite que Israel siga atacando o Líbano, mentras cambia da interpretación do pacto, a paz queda subordinada ao privilexio do aliado, e se a comunidade internacional volve a tratar a soberanía libanesa como unha variable secundaria, habrá aprendido pouco e olvidado demasiado. O venres se supón que ambas partes rubricarán a paz, pero este lunes 15 de xuño, no sur do Líbano, a paz xa está sendo posta a proba baixo fogo israelí, baixo lume israelí. E Netanyahu ha respondido como responde sempre o poder cando sabe que non pagará precio, bombardeando primeiro, explicando. Vale, aquí fan pois a noticia. Isto é importante, vale, o que acabamos de ler, porque xa presenta pois eso que xa levamos tempo falando, vale, que Israel pois obviamente non acata absolutamente nada. E de feito mirábamos onte na prensa palestina como lle dicían que dentro do... como lle dicían que estaban decepcionados coa actuación de Netanyahu, que era pois unha... bueno, imaginémonos. O sea, que isto é así e que queremos pensar que lle están dicindo todo isto porque obviamente está levando a cabo un xenocidio, vale? Pero non queremos pensar que lle están dicindo pois que é un fracaso para a historia israelí, precisamente por non facer aínda máis con forza, non levar aínda máis con forza este tipo de ataques, vale? O sea, que quere dicir que podría dicir que está recibindo presións por debaixo, pero isto non implica pois o que se está levando a cabo, vale? Que simplemente está incumprindo e pasándose por onde lle cabe, por onde ele quere, a lei internacional. Obviamente eu non sei a que se espera para empezar a facer cumplir, para empezar a como se di, a facer rendir contas ante a lei internacional a este tipo de xente, sobre todo coa ausencia, vale, que se mira que se necesita que se exerza este tipo de xustiza, vale, sobre él, porque obviamente podemos mirar que se sigue aí, vale, aínda que tanto miramos no especial que sacaban de Spanish Revolution, bueno, non o miramos aquí, pero bueno, tendes aí para miralo, vale, o que fala, pois precisamente dende un principio ata un final da historia de como se leva mascando ese sionismo, vale, de que o sionismo xa é algo intrínseco de Israel, que non é de Netanyahu en sí, pero que Netanyahu en sí é capaz pois de levar a cabo un xenocidio desta forma tan impune, vale? Pero obviamente hai que facer escarmentar este tipo de xente que se pensa que pode levar a cabo os seus obxectivos matando tanto civis polo medio como se non importasen absolutamente nada, vale? A mí me parece o máis importante de todo. Vale, aquí este titular é o que mirábamos onte, vale? Porque precisamente interrompían, vale, a ministra de Vivenda daqui de España, precisamente por esta muller que vive pendente pois de unha cerradura, vale? Eso, precisamente darnos conta, ela contestaba, eu mirei un vídeo inteiro, vale, no que lle facían preguntas, o sea, no que ela respondía que se estaba equivocando de inimigo, vale, a hora de sinalala a ela ministra de Vivenda sobre se iba a tomar ou non iba a tomar cartas no asunto de Mari Carmen, pero obviamente non daba ningún tipo de solución, vale, botaba a pelota fora, simplemente botaba a pelota fora, como se ela, sendo ministra de Vivenda, non pudiese levar a cabo calquer tipo de acción, vale. Por suposto que é un erro, vale, ser ministro de Vivenda, que se este desahuciando a xente, no caso de Mari Carmen, porque se coñece o caso de Mari Carmen, vale, porque se lle deu moito, pero canta xente habrá na mesma situación que Mari Carmen,
que non sepamos. Bueno, pois eso é o problemático, vale? O posible suizo da esposa do presidente volve a colocar sobre a mesa a pregunta incómoda: quen debe decidir sobre delitos con presos cando a presión mediática será dictado sentencia antes de entrar na sala? 9 persoas ante unha maquinaria que non perdoa. A causa contra Begoña Gómez deixou de ser só unha causa judicial hai tempo que outra cousa, unha peza máis nesa trituradora política, mediática e judicial donde a presunción de inocencia convírtese en estorbo, o procedimento en espectáculo e a toga en decorado. O 15 de xuño, a esposa do presidente do goberno compareceu ante o xuez Juan Carlos Peinado nunha audiencia previa de carácter protocolario sobre a mesa o posible xuizo contra ela, contra a señora Cristina Álvarez e contra o empresario Juan Carlos Barrabés por presuntos delitos de corrupción nos negocios, malversación, tráfico de influencias e apropiación indebida. A frase de instrucción queda xa encaminada hacia unha audiencia provisional de Madrid e aparece a bomba procesal un xuizo con xurado popular, é dicir, 9 persoas elixidas entre a ciudadanía podrían acabar decidindo sobre un asunto cotidiano dende hai meses por tertulias, titulares, filtracións, bronca parlamentaria e esa mezcla tan española de ruido judicial e cálculo partido. A institución do xurado popular naceu nunha promesa noble e acercar a xustiza do pobo, impedir que a toga fose un coto de cerrado das élites jurídicas e introducir unha mirada cidadana ás causas graves. Sobre o papel sona democrático, na práctica moitas veces se parece demasiado lanzar a varias persoas correntes a unha sala blindada, poñerles diante centos de folios parciais, estrategias de defensa, lenguaxe técnico de presión pública e despois pedirlles que resolvan como se todo fose evidente. Aquí está o problema, non a ciudadanía, non a xente. O problema é un sistema que presume de participación popular mentre abandona as e os xurados dos procedementos que poden superar profesionais con anos de carreira. Despois, cando algo falla, se culpa ao xurado. Moi cómodo, moi español, moi de lavarse as mans dende arriba. Os datos non son menores, máis do 90% das sentencias con xurado popular son condenatorias e unha de cada 5 acaba sendo revocada polo Tribunal Supremo. Dito de outra maneira, o mecanismo condena moito e se equivoca o suficiente como para que o debate non sexa unha rareza académica, senón unha ausencia democrática, porque unha condea non é unha opinión, unha condea destruye vidas, familias, reputacións, traballos futuros, a veces para sempre. A causa de Begoña Gómez chega a este terreo minado con todos os ingredientes para o desastre: polarización, exposición pública, presión da dereita política, ansiedade mediática e un xuez convertido xa en personaxe central da trama. E cando un proceso entra en casa nesa dimensión, o xurado non decide no vacío. Ninguén decide no vacío. As e os cidadáns que se senten nesa sala chegarán a unha sociedade que leva meses escoitando versións, acusacións, insinuacións e relatos interesados. A neutralidade absoluta é unha fantasía. A pregunta é se o sistema está preparado para compensar esta contaminación e a resposta, mirando os antecedentes, non invita precisamente a dormir tranquilo. Bueno, eu a verdade é que non tiña coñecemento sobre o tema do xurado popular. Pois obviamente, calqueira que teña dous dedos de frente sabe que se vai ao xurado popular, pois precisamente o que dicen aquí, vale? Se o xurado popular vai tomar a decisión, aparte aquí estamos totalmente informados, vale? Estamos ao día, informamos sobre esa gran cantidade de masa de xente, vale? Que é inculta, que é ignorante, que se deixa levar polos titulares, que non ten os coñecementos, vale? Porque non hai unha asignatura que nos forme nas diferentes políticas, nas formas de exercer, etcétera, vale? E polo tanto son unha masa moi manipulable, polo tanto chega tan manipulable a hora de querer tomar unha decisión que aínda que se quere vender neutralidade nese tipo de casos, vale, nese tipo de xuizos, pois obviamente tenden a condear moito porque obviamente non teñen en conta todos os factores que levarían pois uns profesionais, vale, a hora de xulgar pois a este tipo de como se di, de casos. E senón, pois podemos ver o que lle fixeron pois a Sócrates, vale, só hai que mirar pois a apoloxía de Sócrates para saber cales son os veredictos que pode levar a
tomados por unha masa inculta e ignorante, vale, nese momento. Neste caso, eu sigo dicindo, sigo sen querer poñer unha man no lume por ningún destes, pero obviamente, cando se fala de que alguén vai a suizo, de que alguén vai a ser xulgado, o que se espera é un mínimo, vale, un mínimo de respeto, espérase, pois, que sea xulgado por profesionais que vayan a ser imparciais, anda que podemos ver que hai casos que son escandalosos de maltrato, contra a muller e que vayan solo un ano a cárcel e todo este tipo de cousas, vale, que nos poden poñer de mal humor e obviamente pois deixa que pensar, vale, pero de todas formas se sigue esperando, vale, que cando se xulgue alguén o xulgue pois un profesional que leva anos, vale, exercendo o cargo e non un xurado popular que xa sabemos pois que parte dunha incultura e dunha ignorancia, vale? Polo tanto, ese ven sendo pois o principal problema. Vamos a mirar os vídeos dose, aínda que quedou nos onte, bueno, non o mirei, polo menos esta publicación, vale? E nos din, todos o sabían, o caso HUC Canarias, vale? O caso do HUC Canarias, nas urxencias do HUC hai 40 médicos sen especialidade recoñecida, incluindo a toda a súa dirección. Os médicos residentes están sendo tutorizados por persoal que, na súa maioría, carece da titulación de especialista ou que supón un risco absoluto para os pacientes e para a formación dos profesionais. E di a Asociación Mir España, os traballadores en pé de guerra pola sobrecarga asistencial que sufren unha plantilla insuficiente. Todos o sabían, pero estas circunstancias non son coñecidas por varios sindicatos médicos, pero ningún ha querido, o sea, son coñecidas, criticarlo públicamente, nin deixar constancia por escrito das queixas que os profesionais han acudido na súa axuda. En conversacións con este periódico han recoñecido que coñecían que isto pasa nas urxencias de HUC, pero que han preferido non facer declaracións. Han tido que ser as asociacións Mir España, creada en 2020, que saca a luz revelacións denunciando esta situación. 320 queixas e 31 falecementos, o servicio de urxencias máis denunciado de España. Quen supervisa o MIR? Residentes tutorizados por médicos en especialidades. Shock séptico, pacientes críticos, shock séptico, ictus e arritmias. R1 manexando pacientes críticos prácticamente solo. Presuntas coacciones non investigan o problema, buscan o denunciante. Traballadores denuncian presións e ameazas de expediente. Bueno, pois nos presentan a realidade dun médico, o sea, dun hospital que non está tutelado por profesionais nin especialistas como debería, vale? Se a formación práctica non imparten pois especialistas, vale, que estudaron e que están formados perfectamente e que obviamente poden volver a exercer ese tipo de formación, pois obviamente o gran problema é que non se está ensinando como se hai que ensinar, vale? Obviamente pois haberá moitísimas queixas e precisamente pois todas as mortes que vemos como consecuencia, vale? O problema aquí pois obviamente de quen consinte que todo isto sexa así, vale? Por lo tanto, a medicina non é unha broma, precisamente falábamos desto, vale? Da importancia de que precisamente os médicos salvan vidas que obviamente se xa están sobrecargados os especialistas, pois imaginémonos como poden levar a cabo este tipo de accións, vale? Como actuarán persoas pois que obviamente non son especialistas, non están formados nin por especialistas nin para exercer ese cargo como deberían exercerlo, vale? Os resultados poden ser os que xa nos imaginamos. Vale, vamos a empezar co primeiro vídeo 2. ¿Veis cómo decenas de ultraderechistas sembraron el caos en Belfast con ataques racistas contra personas migrantes? Pues esta ha sido la respuesta de la calle. Miles de antifascistas, sí, miles, tomaron Belfast, Glasgow y Derry para dejar claro algo muy sencillo. La calle, el pueblo, es antifascista. Los mismos que se pasean intimidando a familias migrantes e incendian barrios han tenido que ser escoltados y protegidos por la policía, porque no son fuertes, y son muchos menos. Porque esa es la gran mentira de la extrema derecha. Parecen más porque gritan más, amenazan más y ocupan más titulares. Pero no son mayoría. La mayoría está con quien defiende la convivencia, con quien protege al migrante, con quien planta cara al racismo y con quien entiende que el problema no es quien llega buscando vida. Belfast, Glasgow y Derry han respondido. No pasarán.
No son más, solo hacen más ruido. Bueno, aquí nos visibilizan, vale, pois que dentro de todo ese desastre, de todo ese caos que unha gran masa pois manipulada, maleable, que foi totalmente chea de odio, vale, a esparcir violencia pola cidade de Glasgow, pois que non son unha gran maioría, simplemente pois obviamente chaman máis atención por esa capacidade que ten a ignorancia de exercer máis violencia, vale, pero non por eso quere dicir que se xan máis, vale, que obviamente pois hai unha gran masa que ante todo isto pois se movilizan ante esta masa e eso pois obviamente está moi ben. De feito, estaría moi ben, vale, empezar a abrir o debate no propio antifascismo inglés o tema da monarquía, vale? Aquí é algo pois que, como podemos ver, hai moito republicano, vale? Moito menos do que nos gustaría para poder ser maioría e todo isto, sobre todo moi pouca xente concienciada con recuperar as institucións, vale? Democráticamente, sen violencia, xa que temos esa capacidade, vale? De poder involucrarnos políticamente, de poder escoller ben un partido que queira instaurar outra vez recuperar a república democráticamente, vale, sen exercer violencia, recuperando o que é noso con dereito, precisamente porque a memoria democrática xoga en contra do fascismo, xoga en contra da monarquía, vale, e precisamente eso creo que debería ser algo que sexa tamén lícito, vale, o sea, recoñecido en calquer monarquía empezara pois a plantearse, sobre todo unha tan importante como a monarquía inglesa, vale, porque podemos ver a gran admiración que ten unha gran parte da poboación inglesa sobre a monarquía da lá, vale. Precisamente pois os vínculos que ten a monarquía inglesa tamén moitas veces na influencia sobre o orden mundial, porque podemos mirar o que se di é precisamente que, o sea, o que se di, o gran parte de grupos, vale, non sei como se chama realmente, pero da masonería, todo isto, pois se di que o alto cargo da masonería pois é o propio rei, vale, por lo tanto, pois moitas veces tamén ten moita influencia por detrás, vale, no que se xoga en todo o que se move extraoficialmente lonxe das institucións, o que quere decir que tamén está levando a cabo actos antidemocráticos, vale? Non levan actos precisamente para que haya unha calidade democrática, sino que máis ben parece que é todo o contrario, vale? Se van a levar a cabo algún tipo de xestión, de intento de manipulación, de instaurar o orden, é precisamente para manter un poder por riba do poder político do poder democrático, vale? Por lo tanto, é tamén un delito, vale, contra a poboación. Podemos ver precisamente como isto é unha gravidade. Por lo tanto, de facer todas estas institucións, de volverlas ao pobo e todo isto, pois é algo que a medida que vamos avanzando intelectualmente ten que ir desaparecendo, vale? Mira, aquí é un comentario que di que unha das, precisamente aí en Inglaterra, unha das bandeiras que levaban era unha republicana daqui de España co logo das Brigadas Internacionais, como a quen, pois que hai xente tamén ali pois influenciada polo antifascismo aquí, e iso é algo moi importante, vale? Precisamente por eso este tipo de medios españois que fan sobre todo este tipo de contido antifascista, este tipo de contido pois republicano moitísimas veces axuda tamén moito, sobre todo ver que apoian pois ese antifascismo, sobre todo ese tipo de movimento violento que se está levando a cabo pois dende ali, vale, a ultradereita de Glasgow. Como dende aquí pois apoiamos a todo ese antifascismo que se moviliza precisamente para plantar cara nas calles, vale, a esta xente pois que obviamente o único que fai é instaurar violencia, vale. Por lo tanto, é eso que nos veñen a decir, pois que obviamente son unha minoría, que obviamente son unha minoría inculta e ignorante, vale, eu non estou cansado de dicilo, eu teño que vivilo nas miñas propias carnes, e obviamente xa o dixen, está habendo
un aumento, vale, desta violencia, desta ignorancia colectiva. De feito, hai un retroceso, vale, un retroceso significativo a hora das persoas, vale, da gran masa manipulable e ignorante que se deixa manipular pois por titulares que obviamente lle benefician e que solo caben, vale, nun gran grupo de xente pois que é ignorante, que non ten coñecemento, vale, como o terraplanismo, por exemplo, como un montón pois de bulos, vale, como a religión, por exemplo, solo pode caer pois en algún tipo de sociedade, de grupo de persoas pois que obviamente non teñen os coñecementos físicos ou non queren darlle a importancia que realmente ten a física, vale? Precisamente non se queren dar conta que a medida que unha poboación se vai desprendendo de todo o que implica a religión e a cultura e se basa precisamente nos datos que nas ciencias, vale? Xa sexa pois a psicología para explicar o comportamento, vale? E deixarse pois de horóscopos e de tarot. A ciencia, a física para estudar o comportamento do universo, vale? En vez de basarnos na religión. Tamén o comportamento das persoas ou a toma de decisións das persoas a hora de decidir o futuro, vale, dun país, a hora de decidir o futuro da humanidade. Na política, a hora de toma de decisións de políticas, a hora de toma de decisións personais tamén, en vez de basarnos pois tamén en religión, en que isto é todo un plan e de que non podemos facer nada. Mentras tanto, os que controlan todo pois utilizan todos os medios a seu alcance para intentar cambiar a realidade e manipulala e moldeala ao seu antoso, vale? Que é precisamente o que estamos a mirar. Por lo tanto, non hai ningún tipo de intervención divina neste tal, senón de intervención de manipulación, vale? De utilizar a violencia para enganar unha masa. Tal como dixo Sócrates, como dicía Sócrates, e sobre todo, precisamente as pegas que el lle poñía a democracia, vale? Que precisamente o que facía era darlle o poder pois a un pobo inculto e ignorante que se podía deixar manipular moi facilmente precisamente por estos oradores, vale? Que intentan esparcir esta violencia epistémica e non facerlle caso pois as persoas que reflexionan sobre todo isto, que veñen sendo os filósofos, vale? Os filósofos que naquela época tiñan unha gran importancia precisamente porque eran os que pensaban, os que redefinían un pouco, vale? Dabanlle un pouco forma, buscaban o que máis razón tiña. Ao final a filosofía é unha ciencia que estudia ao coñecemento a verdade, vale? E precisamente por eso pois era como os que lle querían dar pois un poquinho todo. De feito, eles defendían moito a monarquía, pero precisamente unha monarquía que non se corrompera, que estivera basada, como se dice, que estivese en mans de alguén preparado, vale, especificamente para eso. Por eso tamén eran moi aristócratas eles, vale, porque decían que era mellor que o poder quedase nunha sola persoa en vez de estar repartida en varias. A realidade ao final foi como dixo el, vale, instaurouse a democracia, pero con ela tamén viu pois a manipulación de masas. A manipulación de masas que nos leva hasta este momento. O planeta medio destruído, unha desigualdade no sur global que é inhumana, unha desigualdade tamén no norte global, unha diferencia de clases abismal, vale? Cada vez máis, é precisamente unha élite mundial que domina todo, que goberna todo, que son os que conseguiron pois impoñer o seu relato precisamente para seguirse coa súa durante anos, durante prácticamente a historia, dende que se conseguiu instaurar pois este modelo, vale? E podemos ver como sigue sendo así, non hai intención algunha pois de soltar esas institucións e de cambiar o modelo. Por lo tanto, o resultado é precisamente como vaticinou, vale? Un dos filósofos pois que por decisión popular, nun xurado popular, pois decidiron matalo. Tamén outra das cousas que tiña a mal, vale? Deixar recaer na poboación, unha poboación inculta e ignorante, pois obviamente esta capacidade, vale, para decidir sobre todo isto. Obviamente, primeiro hai que recibir pois unha formación, uns estudios naquele ámbito no que se vai exercer e despois decidir, vale, pero non deixar recaer na ignorancia pois unha toma de decisións importantes, porque podemos ver pois que o resultado vai ser unha decisión tomada dende a ignorancia e non dende a sabiduría, dende o coñecemento ou dende a educación, vale, e a inteligencia. Precisamente esta é a diferencia entre unha democracia plena
é unha democracia degradada, violenta, vale? Que esparce violencia, e precisamente por eso, pois, podemos ver como os resultados electorais se enfocan e se van reconducindo, vale, hacia unha toma de decisións pois moito máis ignorantes, moito máis basada na violencia, unha masa moito máis manipulada, etcétera, etcétera, vale? Todo isto pois polo simple feito de que obviamente as persoas que están sendo manipuladas non o saben e non van a creer que están sendo manipuladas, vale? Pero isto obviamente plantexa un gran problema. E precisamente esa é a gran importancia que ten e que xoga aquí o antifascismo, vale? Precisamente darnos conta polo que queremos loitar. Escoitaba unha persoa pois que se está sacando a unha oposición, vale? Unha estudiante de filosofía, creo que se está graduada, e ela facía un relato, vale, na que examinaba pois se nos poderamos tomar as decisións, vale, de a que grupo favorecer, vale, sabendo que vamos a nacer nun grupo, vale, se nos naceramos en xente dun grupo favorecido, nunha familia favorecida, vale, económicamente, pois obviamente según ela, pois se deberían tomar unha serie de decisións que favoreza ese grupo, vale? E se ti naces pois nun grupo desfavorecido, pois obviamente queres facer unha toma de decisións basada nese grupo, vale? A súa reflexión é precisamente que, sendo imparcial, se ti tes que elixir antes de nacer a que grupo queres favorecer, pois a lógica empurra e que non sabes en que grupo desfavorecido vas a nacer, pois que obviamente a lógica empúrrate a tomar a decisión de axudar pois os máis desfavorecidos, porque obviamente pódete tocar a ti vivir nese grupo, vale? Nese grupo desfavorecido. Se te toque nun lado, te toque noutro, se ti sempre axudas os desfavorecidos, nazas onde nazas, vas a nacer ben, porque se naces nos ricos non te vai faltar de nada, pero se xa tomas unha toma de decisión, se xa tomas unha toma de decisións basada pois neso, en axudar o máis pobre, pois obviamente habría esa igualdade, vale? Pero que obviamente non é así, é que precisamente a toma de decisións está tomada pola xente que máis poder ten, vale? Que máis capacidade de influencia hai, e precisamente podemos mirar pois como esa toma de decisións, como esa consulta cidadán desapareceu, e precisamente se toman todas as decisións da clase política para arriba, vale? Todos van a falar pois cos políticos e negocian directamente eso, mentras a clase obreira, en vez de votar a alguén que negocie polos seus propios intereses, siguen votando a xente que vota precisamente para seguir esclavizando, vale? Isto está ben, pero elimina por aquí, por exemplo, esta forma de pensar, vale? De que hai que ter nacendo en calquer tipo, porque isto é educación, o demais é violencia, é precisamente pois que non é porque hayamos nacido nun grupo desfavorecido, porque pertenza eu, por exemplo, a clase obreira que era favorecela, senón que é común, vale? Porque eu, por exemplo, non nacín no sur de África, pero a min, por exemplo, me produce, de feito, a miña teoría sobre a felicidade se basa precisamente que a felicidade solo chega, vale? Cando a felicidade real solo chega cando non existe desigualdade en todo o mundo, vale? Cando ti podes ter a tranquilidade de que podes disfrutar da tua vida plena, xa sea social, personal, en comunidade, sabendo que non hai ninguén, vale? Sufrindo pois a clase de como se di, de maltrato, vale? Sendo sometida a unha poboación toda a un xenocidio como ven sendo pois o de Palestina ou de Sudán, porque obviamente isto indica que hai traballo por facer, vale? Que dentro do que cabe, nós estar no norte global ou vivir nunha posición bastante máis acomodada, pois obviamente temos que tomar máis iniciativa a hora de afrontar pois estas preocupacións, vale? Ese é o camiño, vale? Por lo tanto, nós non podemos ter unha felicidade plena no mundo no que nacemos precisamente por non haber axudado e participado e permanecer totalmente aislados dos problemas axenos, vale? Precisamente
a única forma na que nos podemos atisbar o que é a felicidade, pois é precisamente estar traballando e encamiñarnos a eliminar esas violencias, vale? Por lo tanto, a única forma que nos podemos atisbar, por así decir, a propia felicidade é cando non sabemos que estamos involucrándonos coa propia sociedade, vale? Para eliminar a violencia xa sexa pois a nivel nacional, a nivel internacional, xa sexa pois cos nosos achegados máis cercanos e para cos nós mesmos, vale? Obviamente no mundo no que vivimos é casi imposible pois que todas as persoas poidan estar desarrollando o seu nivel de vida como a eles queren, vale? Outra cousa pois é que hayan nacido nunha forma, hayan recibido unha serie de educación, hayan aceptado xa, pois que obviamente non van a ser o que sexa, vale? E que obviamente estén aceptando pois ao final o que lles toca. E que moitas veces a clase obreira non ten alternativa, por moito que se queira decir que un pobre porque quere, non é así, vale? Non hai alternativa. Por lo tanto, esa reflexión está ben tomada dende un punto de vista de alguén que non ten alma, porque obviamente cando ti naces nunha posición privilexiada, como podemos ser nós, que nacemos, por exemplo, cunha posición privilexiada con África, por exemplo, que podemos ver a cantidade de cartos que invirten familias para cruzar en pateira, poñer as súas vidas en risco, precisamente o que nos fai persoas é saber que estas persoas están sufrindo, e precisamente traballar e querer traballar para eliminar as violencias que esta desigualdade que existe entre eles e nós, e crear unha sociedade conxunta na que podamos vivir conxuntamente. E precisamente isto é o que nos define, o que nos dá o alma a nós, vale? Esta capacidade de sentir e empatizar cos demais, porque senón sería outro sistema, ou ese sistema de poder decidir, pois xa non é porque nos vai a tocar a nós que é unha decisión egoísta, senón que non estamos pensando nos demais. E o ser humano ten empatía, e precisamente esa capacidade de empatía é a que nos vai facer a nós que a hora de poder vivir nunha sociedade que hai violencia é precisamente a de involucrarnos neste tipo de loitas, vale? No tipo de loitas. Por lo tanto, non existe a felicidade na realidade actual, vale? E non se pode tomar unha decisión ou non se pode facer unha reflexión sen ter en conta, obviamente, a alma humana, vale? A alma do ser humano. Porque a alma do ser humano é o que lle dá forma á sociedade como nos queremos transformala. É precisamente algo que podemos mirar como está construída, é algo que deixa en evidencia, obviamente, que é o problema que lle falta a este sistema económico e a este sistema como tal, é precisamente que lle falta alma, vale? O sistema económico non ten alma, explota todos os recursos, dalle igual as condicións ás que este sometida o planeta, se o destrue polo camiño, a desigualdade que se nere, as vidas que fagan morrer de fame, vale? E precisamente, como se di, pois toda a desigualdade que existe, a violencia machista e todo isto, ven sendo porque a xente pensa que ten a capacidade de decidir se involucra ou non se involucra neste tipo de cousas, cando sabemos que hai colectivos totalmente desfavorecidos e que causan partidas desiguais. Por lo tanto, si a lógica empurra pois o que di ela, a lógica pura e dura, pero hai que ter en conta tamén a propia alma humana, vale? A hora de tomar esas decisións. Por lo tanto, non tomamos a decisión de axudar os demais, vale? De axudar os máis desfavorecidos porque nos pode tocar a nós, senón que o que hai que facer é tomar a decisión de axudar os demais precisamente para eliminar as violencias para eliminar pois esas desigualdades de clase e crear un mundo no que sí que exista felicidade, vale? Que cando nos imaginemos o sur global, nos imaginemos pois a toda esta xente vivindo feliz e bailando tranquila sen ningún tipo de necesidade básica, vale? E obviamente podendo desarrollar o seu nivel de vida sen ningún tipo de impedimento, vale? Cando nos imaginamos unha sociedade, pois imaginarnos unha sociedade que non hai distincións de razas, vale? Que obviamente non importa pois que veñan aquí ou o que sexa, vale? Ou que convivir con este tipo de persoas, que é o que a moitas persoas lles parece, vale? Lle parece error. Por lo tanto, cando nós tomamos a decisión de axudar os demais, cando nós tomamos a decisión de, por exemplo, elixir bando na política, escollemos, por exemplo, o de elixir o
o bando republicano o escollemos non pensando nos mesmos. Por exemplo, na nosa propia pel, pois obviamente seguramente nos favorecería, pero nos favorecería todo. O único que sería quitarlle certos privilexios que son totalmente injustos os que xa teñen demasiados, vale? E precisamente o que non pode ser pois é que vivamos nun sistema que favorece os que máis privilexios teñen e desfavorece pois os que menos, vale? Están máis desprotegidos. O que hai que facer é equilibrar esa balanza, e cando nos eleximos pois, por exemplo, ese bando, o bando republicano español, non ou polo menos eu non o fago precisamente pensando nos beneficios que me vai dar iso, senón que o fago pensando en toda a xente que morreu, deu a vida por un golpe de Estado, defendendo un Estado de Dereito, un Estado democrático, vale? E toda esa xente que sigue nas cunetas e que obviamente o que sería unha vergoña sería ser democrático e seguir instaurando e seguir defendendo pois unha monarquía que simplemente é unha herencia de todo eso, que é un insulto que sigamos que en riba de todas as cunetas nas que están pois todos eses corpos, esas fosas, vale? Pois se pasen xente con banderas co aguilucho e se pasen xente fascista, porque obviamente eso o único que fixo foi traer atrasos culturais, vale? Violencia cultural e nunca pois intelixencia, etcétera, etcétera. Podemos ver que os maiores avances culturais que houbo na sociedade española pois foi precisamente nese momento, vale? No momento da República, que foi o que tanto lle molestou pois os sublevados. E eso hai que ter en conta, vale? Quería ter en conta isto porque plantexaba totalmente plantexaba unha idea moi que me pareceu demasiado egoísta, vale? A hora de decir, pois se tomamos unha decisión a tomamos porque nos beneficia a nós, non porque vai a beneficiar os demais. E se tomamos esa serie de decisións, pois obviamente non poderían existir boas persoas que fosen que tiveran unha gran cantidad de cartos, vale? O que ten que pasar é precisamente eso, vale? Esa reeducación da gran parte da sociedade, da maioría da sociedade, a esas persoas que non teñen cultura, senón que é violencia cultural, que non teñen intelixencia, senón que é violencia, e que non teñen educación, senón que é violencia educativa, todo eso que esparcen xenera o mundo o peor de este mundo, vale? E precisamente o que temos que facer é reeducar a esa xente en que ser boa persoa implica que nazas no lugar onde nazas e precisamente involucrarse en eliminar as violencias, vale? E eso obviamente elimina pois que ti poidas creer que é totalmente lexítimo que sexas o primer billonario ou trillonario da historia cando o mundo está como está, vale? E pensar que se ti invirtes eses cartos en que deixe de morrer xente, que se ti invirtes eses cartos en crear pois hospitais, centros médicos, abastecer todos esos centros médicos en países como África que son propensos, están totalmente indefensos contra plagas como ébola, que simplemente o que di é que somos uns putos somos unhas malas persoas porque precisamente non sabemos con todos os beneficios que nos temos e nos vamos de viaxe e invertimos toda esta serie de cartos que obviamente ninguén lle pode reprochar nada a la sobreira porque xa ten o que ten, vale, vivindo totalmente esclavizada, pero que a xente, as élites consintan que isto siga sendo así en vez de construir hospitais, en vez de poñer cartos para abastecer esos hospitais de todo o necesario para que non haya todas esas enfermedades, pois o que di é que o que están facendo é construir cohetes para intentar bombardear Marte, vale? Ou para intentar establecer unha civilización na Luna, porque isto é vergonzoso, querer agora ir a un planeta totalmente devastado, totalmente que non ten vida, en vez de deixar pois as cousas primeiro ben feitas aquí, que é o principal, e despois seguir avanzando. E precisamente asegurarnos antes de intentar ir á Lúa, pois que o noso planeta pois vai durar pois outro tanto, vale? Deixalo precisamente moitísimo mellor do que o collemos ao principio, é avanzar culturalmente en vez de en forma de violencia. Podemos ver pois que é todo o contrario, vale? E eso precisamente se dá porque estamos sendo gobernados polas malas persoas, precisamente outro vaticinio máis que acertou Platón, que foi decir pois que obviamente desentenderse da política como está facendo a gran parte da sociedade que se deixa manipular por toda esta élite política, o que fai é precisamente pois destruir
todo o que fai, vale? Estamos sendo gobernados polos peores homes, polas peores persoas, vale? Isto é o que dicía Platón e esta é a realidade que estamos vivindo. Outro vaticinio máis, vale? Polo tanto, sí que é verdade que hai que empezar a pensar por un mesmo, hai que empezar a pensar como era, intentar reconstruir un pouco pois esa cultura filosófica que había na antigua Grecia, que se basaba precisamente en mirar polo ben aseno, vale? Precisamente unha monarquía, cando se instauraba unha monarquía, era porque iba a ter o coñecemento pleno de coidar pois a toda unha sociedade, vale? Independientemente pois de que obviamente tiveran faltas culturais, como por exemplo o de tamén ter pois clases e non saber mirar pois polas persoas máis vulnerables, vale? Por lo tanto, isto ten que desaparecer e isto solo ven e solo é posible coa inteligencia e coa educación, vale? E precisamente estos empeza nas aulas dende pequenos, pois dende que temos a capacidade de empezar a aprender sobre política, porque vamos a pasarnos o resto da nosa vida votando e exercendo ese dereito tan importante, pois que mínimo que empezar a formarnos para ter os coñecementos necesarios para poder exercero con cultura e non con violencia. Vamos a deixalo aquí, vamos a ir a polo seguinte vídeo, porque a verdade xa levamos unha hora, aínda non empezamos con prensa nacional ni nada, pero bueno, é o de menos. Al final lo importante... Entienda, yo nunca he votado. Ao final lo importante é que eu o fago porque me gusta e podo botarme aquí 3 horas se quero, porque ao final pois está. Entienda, yo nunca... Que, bueno, tamén hai que pensar que hai xente que está clicando, hai xente que polo menos está mirando. Vale, aquí temos varios titulares, vale, 5 imágenes que falan por sí solas. O Hincho, o rapeiro que fai rabiar a esquerda polo seu apoio a Abascal. E isto pois ven de EDA TV News, vale, que ven sendo pois os que pagan o PP precisamente, que teñen os periodistas como Ndongo, que é unha persoa negra que é racista, e como Vito Quiles, vale, que é un mentiroso compulsivo que o único que fai é crear titulares falsos. Despois, a Fiscalía pide 13 anos de prisión ao rapeiro ultra o El Hincho por unha presunta agresión sexual tras un concerto. Ahora vamos a escoitar as súas declaracións. Entienda, yo nunca he votado. Ahora, si yo tuviera que votar el año que viene o dentro de 3 años, yo voy a votar a Abascal. Real, yo no voy a votar a otro partido político que no está defendiendo mis intereses, ¿me entiendes? Pero yo lo que dije realmente, entienda, yo nunca he votado. Bueno, esto o único que fai é seguir, vale, creando ese pensamento de egoísta, vale? Esa masa egoísta de o único que importa son os meus intereses e non os dos demais. Pois non é así, vale? A Audiencia de Valencia condena ao futbolista Rafa Mir a 8 anos e medio de prisión por agresión sexual. Despois, el mismo tuitea, vaya viaje, me están dando as dúas tontas estas e o puto maricón. Se calarán ou me teño que poñer agresivo. E despois tuitea, esto con Franco non pasaba. Cuidado, vamos a mirar ahora. Los hechos, jugador del Valencia. En este momento, en el momento en el que sea firme, porque ahora mismo no lo es, porque aún cabe recurso, el futbolista, repetimos, podría ingresar en prisión. La Audiencia Provincial de Valencia declara aprobado que no hubo consentimiento. Bueno, pois como podemos ver son procesos largos, vale? Aínda parece pois que, bueno, Entienda, que yo nunca esta cúpula o único que intenta, Hablamos aparte de ser de ultradereitas, son os que máis violencia exercen contra as mulleres, vale? Aínda por riba, bueno, pois acaban sendo neste caso porque condenaron a 8 anos, vale? Pero habría que preguntarlle as víctimas cales son as consecuencias de haber sufrido esta violencia sexual, vale? Que seguramente isto as acompañe o resto da súa vida, vale? Despois, o País semanal, vale? España non necesita unha mili patriótica para posar en portada, necesita sanidade, vivenda, salarios, coidados e dereitos. Esta portada do País non abre un debate. Se nos fixamos di aquí, loitarías polo teu país, a mili terminou hai 25 anos en unha Europa que se rearma, volve o debate sobre o modelo de defensa. Xa podemos ver pois que está intentando reabrir o debate sobre a mili. Esta portada do País non abre un debate, normaliza e blanquea unha fantasía militarista e debería facerte pensar máis nunha cancelación que nunha suscripción. E isto é así, vale? O que ten o País, ao final, eu o collín moito ao principio porque apoiábame moito neste periódico, ao final, pois se coller varias prensas, vale? Pero xa aquí o mirar o País moi poucas veces nos paramos porque poden ter noticias, vale? Pero casi todas veñen moi sesgadas, vale? E veñen moi sesgadas e tenden a exercer
bastante violencia. Eu teño mirado 4 artículos aí que a verdade é que meten medo. Precisamente pois se trata de mirar pois se hai un certo titular, pois saber ler detrás del, vale? Nunca facerlle caso 100% porque obviamente tal. De feito, habíamos eu ao principio cando empecéi tamén nos parábamos no tema de violencia de xénero, do país, e habían metido un caso, vale, de un home que había sido non sei se asesinado por unha muller, vale? Como a quen, pois que tamén existen casos de como querendo dar, vale, como esa igualdade aos casos. Xa deixamos ben claro a semana pasada cal é o porcentaxe de casos que se levan a cabo de asesinatos por mulleres por parte de homes, e que obviamente pois non é un tema de xénero, é un tema de casos aislados, vale, que se chegan a dar, pero normalmente non son as mulleres as que van a matar os homes, senón que é ao revés, vale, precisamente por eso. Por lo tanto, aquí o que fai é obviamente pois que deberíamos empezar a plantexarnos cancelar, vale, non pagar este tipo de periódicos. Ao final isto xenera unha violencia moi grave, vale? Hai moitísima xente que aparte o país ten edición impresa e esparce toda esta violencia pois a xente maior que obviamente ten esa visión pois antiga, vale? De basar o seu modelo político no que lle diga a prensa. E iso é un problema moi grande, vale? Despois, unha frase de George Orwell, vale? Toda a propaganda bélica, todos os gritos e mentiras e odios proveñen invariablemente de persoas que non están loitando, vale? Isto é totalmente así. Que non están loitando queremos dicir que avalan o modelo capitalista, o modelo industrial, o modelo tal como é, vale? Non, obviamente o que non buscan é loitar precisamente pois para recuperar todo eso que lle foi roubado á sociedade, vale? As persoas, a clase obreira, as grandes maiorías, por uns poucos que obviamente acabaron quedándose con todo. Precisamente o seu libro Rebelión na Granxa é un claro exemplo, vale, de como consiguen dar ese golpe, vale, de como precisamente pois ao principio nace como un comunismo na Unión Soviética e ao final acabase transmutando, vale, acaba esclavizando pois a todas as clases poñéndoas ao servicio da industria, vale. Precisamente por eso a min gustame moitísimo, é un libro moi referente, a pesar de que eu son comunista, vale, obviamente pois non fala moi ben dos comunistas, pero que obviamente é un modelo comunista fallido, vale, cando un modelo comunista transmuta esa dictadura que se impuso na Unión Soviética, como explica él, pois obviamente deixa de ser comunismo, vale, pero precisamente eses modelos comunistas, ese modelo comunista que tiñan ao principio o que impoñía Marx, vale, que era precisamente o de educar a poboación, o de que cada un teña o seu, o de utilizalo, vale, os recursos xenerais para vivir entre eles, pois ao final era un modelo totalmente lexítimo, vale? Un modelo a seguir. Que pasa? Bueno, pois porque el tiña a ter pois unha visión un pouco máis anarquista, quizá, da situación quizá da época, vale? E obviamente deploraba tanto o modelo capitalista como o modelo no que se había convertido o modelo ruso, vale? De feito, para publicar Rebelión na Granxa censuraronllo e non querían publicarlo, vale? El tivo que esperar non sei cantos anos para publicalo, pero de feito plantexa unha realidade tan dura e cruel como real, vale? Podemos ver ao final pois como se transmuta todo. Por eso que é precisamente eso, vale? As persoas pois que gritan, que esparcen todas as mentiras, que obviamente se basan no odio, non son persoas pois que estén loitando por un mundo mellor, non son persoas antifascistas, é todo o contrario, vale? O único que son é unha masa manipulable, toda esa propaganda de odio para querer pois manipular todas estas masas, pois non é xente que este loitando, vale? E despois, se tes $1 billón nun mundo onde hai nenos pasando fame, eres un visionario, non eres un visionario, eres un simple Isto é así, aparte
pois obviamente esa imaxe que plantexa el. Este sistema pois obviamente está totalmente corrupto e así non vamos a ningún lado, vale? Vale, vamos a mirar ahora o seguinte vídeo. 43.800 euros. Eso es lo que les quieren hacer pagar a 5 personas por una acción climática con pintura lavable. Luis, Piru, Carlos, Elena y Carmela hicieron una protesta en 2023 frente a las sedes de PP y PSOE. Querían denunciar que los grandes partidos siguen mirando hacia otro lado mientras la crisis climática avanza. 3 años después, el mensaje del sistema es claro. No les han escuchado, les han castigado. Les condenan a pagar 43.800 euros entre multa, indemnización y costas, casi 9.000 euros por persona. Y no solo por manchar una fachada, también se castiga a quienes grabaron la protesta. Es decir, protestar sale carísimo, documentarlo también. 5 personas pueden quedar arruinadas por una acción de desobediencia civil. Esto no va solo de clima, va de miedo, de que la próxima persona que quiera protestar piense, mejor me callo. Por eso necesitan ayuda. Ayuda, comparte y aporta. Hoy son Luis, Piru, Carlos, Elena y Carmela. Mañana puede ser cualquiera que se atreva a decir basta. Entra en activistasclimáticas.org. Aquí é onde se ve o Poder Judicial como tal, vale? O primeiro, estamos falando, vamos a compararlo, vale? Vamos a facer unha comparación. Daño material, vale? Pero daño material lavable. Era pintura vegetal, vale? Con base vegetal, totalmente lavable, non é algo permanente, vale? Tanto nunha sede como na outra. E que están a facer aquí? Bueno, pois impoñerlle unha sanción a modo de disuasoria, vale? O que estamos a propoñer, pois nos casos de violencia de xénero. Que pasa? 43.000 euros para 5 persoas é unha barbaridade, non hai donde coller, pois obviamente, esa serie de cartos. En cambio, podemos ver que maltratar a unha persoa durante sabe Dios cantos anos, como era a sentenza do outro día, se basaba solo nun ano, despois queda totalmente libre para seguir exercendo pois toda a violencia que quera contra o que lle dé a gana, vale? Contra as súas próximas víctimas. Mentras tanto, pois esta xente obviamente vai ver a súa vida totalmente coaccionada e coartada, limitada por culpa de ter que abonar pois esta cantidade desmesurada de cartos que saben aparte que non van poder pagalos, vale? E obviamente non é por querer tal, senón que miramos pois ese desfase, vale? Esa deshumanización que hai en torno pois ás loitas de violencia de xénero e como a xustiza tende a non involucrarse realmente nos problemas reais das mulleres, vale? Porque obviamente estamos a falar dunha muller que ten danos psicolóxicos de por vida por toda esa violencia que sufriu, aparte de que ela denunciaba que non era consentidos moitas das relacións sexuais, que seguramente foran coartadas e coaccionadas pola violencia psicolóxica que ele exerce sobre ela, e non se tivo en conta a súa denuncia, vale? Por eso mesmo, xa é todos esos danos psicolóxicos que son de por vida, mentras que isto é temporal. E mentras eles, a estes, están se facendo pagar pois unha cantidad desproporcionada de cartos, vale? A outra persoa pois se vai un ano e tal. Podemos ver pois como deberían facerse unha serie de actos disuasorios a hora de levar a cabo certas políticas e non se están levando, vale? Porque obviamente son irrisorios. Unha persoa que leva anos exercendo violencia de xénero contra a súa parella, bota un ano na cárcel, sale, podemos asegurar pois que seguramente non escarmente, vale? Non sirva de acto disuasorio eso que se intentou imponer. The phrase "we all love our country" stuck in my throat because our country isn't so lovable right now. I hate to say it, but loving our country is starting to sound like an abused spouse saying they love their abuser. Mientras Donald Trump celebraba su 80º cumpleaños montando un circo en la Casa Blanca al más puro estilo Idiocracia, el mítico actor Robert De Niro le recordaba al mundo que todavía quedan estadounidenses con cerebro y corazón. Lo demostró con un discurso sincero y directo a la mandíbula del trumpismo, en un acto alternativo a las celebraciones del emperador Trump. Imprescindible. I can't love a country that starts stupid and inhumane wars, killing thousands of innocents and indirectly causing the deaths and suffering of millions more. I can't love a country that takes health care away from millions of people and uses that money
to enrich their pals in the Trump-Epstein class. I can't love a country that sends out masked militias to shoot citizens in the streets, torture our neighbors, and separate families. I can't love a country that's led by a racist, misogynist, xenophobic tyrant. And let me just say it. I can't love the country that's led by Donald Trump and a sycophant Congress. Este é o claro exemplo da reflexión que facíamos antes sobre aquelo, vale? De poñerlle precisamente alma que o que nos, cando nos buscamos axudar os demais non o facemos porque nos interese ou porque non, porque obviamente Robert De Niro é unha persoa que xa forma parte dunha clase social adinerada por ser actor, vale? Sabemos todos, pois obviamente non lle vai faltar cartos e obviamente non ten absolutamente ninguna necesidade, vale? De todo isto, pero ten esa alma, vale? Ese corazón que lle quere poñer a todo e que quere demostrar aos demais públicamente, vale? A súa xente a que chega, aparte Robert De Niro, que prácticamente pois todos, ou polo menos os da miña xeración, pois todos fomos crecendo mirando pois as súas películas, vale? Obviamente pois que unha persoa así xa nesa categoría pois sexa pois desta maneira, vale, exprese pois a súa reputación pois a todo o que está levando, xa nos di pois que aquí hai alguén que lle está poñendo alma a todo isto, que non todo vale para él, vale, pois que xa chega un momento que isto é unha vergoña, que precisamente pois el que era tan patriota, vale, que tan contento estaba pois do seu país e todo isto, pois que unha persoa como Donald Trump no goberno faga que a este tipo de xente pois lle entre repulsións a hora de ter que volver a mencionar o seu nome, vale? É precisamente o que se estaba falando de que estaba deixando o nome de Estados Unidos pois tirado polo chan, vale? Precisamente pois este tipo de opinión, este tipo de accións, vale, públicas que está levando a cabo e valentes, vale? Porque seguramente por detrás el despois, por decir este tipo de cousas, se enfrenta a unha serie de repercusións porque xa ten a súa vida prácticamente tal, pero pode ser que haya moito sionista por detrás no mundo ese, vale, no do cine, que obviamente pois este tipo de discursos lle limite a súa capacidade para acceder a unhas ou outras películas, vale, pero que eso é precisamente o que quere dicir, que non todo vale, que ao final hai cousas que manchan certo nome, vale, que o seu nome pois obviamente non representa o que está representando un estado que se está convertido en un estado xenocida, vale, que lle dá igual todas as vidas que se leve por diante, que lle dá igual a xente que mate polo medio e que non ten absolutamente nada que ver coas súas guerras, vale, ese colexio, vale, ese estudo, ese colexio que lle están pedindo que faga público, vale, ese tipo de cousas, pois obviamente a esta élite, e eso é precisamente o que a nos di que as decisións non se toman porque nos interesen ou porque non, vale, a clase obreira non loita sola, senón que é a xente que ten pois, e sobre todo que está noutras posicións e que obviamente avala, vale, esta loita de clases porque sabe o que estar arriba, ponlle alma á súa situación e é capaz de identificar que isto non é un mundo digno de vir a vivir, non é un mundo de respetar, é que é un mundo que está creado por uns poucos para o seu propio beneficio e son os únicos pois que intentan fardar desto cando a realidade é totalmente distinta. Precisamente por eso, pois a xente que intenta que dá este tipo de discursos pois merece todo ese aplauso e todo eso que acaba de facer. Vale, hasta aquí creo que os vídeos pero vamos a ver porque creo que outro día xa non buscamos o de Bits of News. Vale, vamos a ampliar a noticia do outro día, vale, do edificio aquel que vendía a tipa en Israel, vale, a actriz, porque aquí subiron, iba a subir outro día, pero non o mirei e pasou sendo, vale, por lo tanto miramos hoxe, porque isto é ampliación da información
Isto amplía toda a información que nos dan dende Spanish Revolution, pois aquí toca un pouquiño máis, vale? Vai a súa propia investigación. Vamos a mirar. La operación de blanqueamiento de un estado genocida tiene forma de anuncio inmobiliario y está protagonizado por Gwyneth Paltrow. La actriz aparece en la promoción de 51 Park, un proyecto formado por 2 torres de 51 plantas en Herzliya, una ciudad costera situada al norte de Tel Aviv. En el anuncio, grabado en Nueva York y publicado esta semana, Gwyneth dice lo siguiente: There's a reason the world's most iconic buildings are by a park. 51 Park. Y cuando le preguntan si el edificio está en Nueva York, responde: New York? Herzliya. Israel. Y ahí está precisamente la función del anuncio. Mientras Gaza sigue sometida a una devastación que ya domina la conversación internacional sobre Israel, una celebridad global sonríe para vender apartamentos de lujo y presentar el país como un escaparate de sofisticación, bienestar y absoluta normalidad. Pero veamos qué ha estado haciendo Israel desde la publicación de esta campaña. Miles de pacientes palestinos siguen esperando autorización para salir de Gaza y recibir tratamiento médico. Entre ellos, cientos de enfermos de cáncer atrapados sin acceso a la atención que necesitan. Israel ha vuelto a lanzar ataques sobre distintos puntos de la Franja de Gaza. Vídeos difundidos por activistas palestinos mostraron fuertes explosiones, incluida una en Deir al-Balá, en el centro de Gaza. Las fuerzas israelíes mataron a tiros a un joven pescador mientras se zambullía en el mar para tratar de conseguir alimento. El médico Hussam Abu Safiya lleva más de 530 días encarcelado por Israel, sin cargos formales, sometido a acusaciones secretas que ni siquiera conoce su abogada. En su primera imagen pública en más de un año apareció demacrado y con decenas de kilos menos, lo que ha disparado la preocupación por su estado. Y por último, Israel deportaba a una periodista francesa, después de impedirle entrar en el país para trabajar en Cisjordania. La decisión fue vinculada con su cobertura crítica sobre Gaza y los territorios palestinos. Pero en el anuncio protagonizado por Paltrow no hay hospitales destruidos, pacientes atrapados, periodistas expulsadas, médicos encarcelados ni jóvenes asesinados. Solo parques, arquitectura y apartamentos de lujo. Porque el blanqueamiento no consiste únicamente en negar la violencia, también consiste en cubrirla con una imagen aspiracional, poner a una estrella de Hollywood delante y continuar vendiendo normalidad, mientras a pocos kilómetros se destruye cualquier posibilidad de una vida normal. Todo entramado que hay por detrás por parte de Israel de intentar blanquear esa imagen de ese xenocidio. Obviamente isto non é avalable, vale, por ningún tipo de cidadán e todas as persoas que están avalando este tipo de actos obviamente están quedando retratadas e quedarán retratadas, vale? Nada, vamos a mirar o seguinte, porque a verdade o que van a contar agora é bastante grave, é unha barbaridade, vale? O que está facendo Rusia para reclutarse. ¿Y si te prometen un trabajo en Rusia y acabas en una trinchera en Ucrania? Esto es lo que denuncian cada vez más hombres africanos, que fueron captados con ofertas de empleo, viajes o formación y terminaron firmando contratos militares que ni siquiera podían leer. Según una investigación de The New York Times, en varios países africanos han aparecido agencias fantasma que se presentan como agencias de viaje o de colocación profesional. Publican anuncios en WhatsApp o Telegram. Prometen salarios de hasta $3.000 al mes, pagos iniciales enormes e incluso ciudadanía rusa. Pero cuando algunos llegan a Rusia, la historia cambia. Varios testimonios cuentan que les ponen delante contratos en ruso. Algunos se niegan a firmar. Entonces, según uno de los afectados, les dicen que si quieren volver a casa, tienen que devolver el dinero del viaje. Y como no pueden pagarlo, firman. Y de ahí al frente. En muchos países africanos, el empleo formal escasea. Y el continente tiene una de las poblaciones jóvenes que más rápido crecen del mundo. Eso convierte la promesa de trabajar fuera en un imán potentísimo. No está claro cuántos han sido reclutados con engaños. Ucrania habla de más de 1.700 africanos combatiendo del lado ruso. En Kenia, un informe de inteligencia estimó que alrededor de 1.000 kenianos habían terminado en la guerra. Y The New York Times recoge que solo 30 habrían vuelto con vida, aunque otras fuentes oficiales manejan cifras parcialmente distintas. La consecuencia es enorme. Rusia estaría utilizando la precariedad global como combustible humano para una guerra que ya dura más de 4 años. ¿Y si te prometen un trabajo en Rusia y acabas en una trinchera en Ucrania? Esto es lo que denuncian cada vez más hombres africanos, que fueron captados con ofertas de empleo, viajes o formación y terminaron firmando contratos militares que ni siquiera podían leer. Según una investigación de The New York Times, en varios países africanos han aparecido agencias fantasma que se presentan como agencias de viaje o de colocación profesional. Publican anuncios en WhatsApp o Telegram. Prometen salarios de hasta $3.000 al mes, pagos iniciales enormes. Pois unha barbaridade, vale? O que estamos a mirar, a verdade é que son noticias, bueno, que obviamente non nos olvidemos de que do tipo de persoa, vale, que ao final Putin está involucrado un pouco coa extrema dereita, vale, ao final podemos ver
como él intenta tamén está intentando terminar coa guerra tamén. Ele está dicindo pois que obviamente está disposto a chegar a un acordo. Por lo tanto, aquí a pelota está no bando europeo, vale? Que pasa? Bueno, no bando europeo porque precisamente están agilizando todo o tema da inclusión de Ucrania en territorio ruso, pero, o sea, en territorio europeo, perdón. Nada, pensar tamén, pois, que obviamente o que é racista, vale, coller, pois, vidas aproveitándose, pois, desa desigualdade, vale, económica que hai no mundo para aproveitarse das persoas máis vulnerables, como poden ser os africanos, e leválos como di ela, combustible humano, vale? É unha barbaridade, a verdad que sorprende moi. Bueno, sorprende. Obviamente son crímenes de guerra que se están levando a cabo e van a ser investigados por elo, vale? Pero hai que empezar a plantearse que este tipo de cousas están a facer e que hai que poñer pés en polvorosa, vale? Sinceramente, canto antes termine a guerra, moitísimo mellor para ambos bandos e, sobre todo, pois para estas persoas, vale? No momento no que xa están involucrando pois persoas tan vulnerables, fai precisamente moitísimo máis miserable o querer seguir con esta guerra, vale? Por lo tanto, comentar pois que esta noticia é unha barbaridade. A mesa estuda votar a moción de Junts, PP, pro Congreso para que o Congreso vote si exixe adelanto electoral a Sánchez. Rufián asume que Junts e PP pactarán o apoio de Vox a unha moción de censura. Irán anuncia o paso dos primeiros buques por Hormuz, aínda que o tráfico tardará semanas en restablecer. Abatido a tiros un presunto narco durante un asalto policial en Cambados. A familia alega que estaba desarmada. Arranca a folga de 48 horas no metal da Coruña. Os traballadores dan unha resposta unánime á patronal. E o titular que dá galega que falece un home de 31 anos en Cambados, unha redada antidroga. Non fala nada de que se son presunto narco, etcétera, etcétera. O blanqueamento a través de titulares, vale. España a Gibraltar e o Sáhara Occidental cando a descolonización depende de quen a reclame. O goberno español invoca ante a ONU o dereito internacional para exixir descolonización de Gibraltar mentras mantén unha posición favorable ao plan marroquí de autonomía pro Sáhara Occidental no último territorio africano pendente. España volve a levar a Gibraltar ao Comité Especial de Descolonización das Nacións Unidas. O fai co lenguaxe xurídico contundente, situación colonial, dereito internacional, resolución 1514, integridade territorial e necesidade de descolonización. O embaixador español ante a ONU, Héctor Gómez, afirmou que España sigue sendo víctima dunha situación colonial que afecta a integridade territorial e reclamou ao Reino Unido que aborda a descolonización do Peñón. A intervención española non tería nada de extraño se non fora polo silencio, a ambigüedade ou a contradición que o mesmo goberno mantén cando o territorio pendente de descolonización non é Gibraltar senón o Sáhara Occidental. Pois o que se leva falando, vale, que aquí o único que se fai son cousas polo interés, non hai ninguén involucrándose cos demais, etcétera, etcétera, vale. Obviamente necesitamos que as institucións nas institucións hai a xente que faga as cousas non por interés propio, senón por axudar os demais a eliminar as violencias, vale? Isto é o que converte pois un político unha mala persoa que só mira por os seus propios intereses, por os intereses en general, vale, da súa nación, sen mirar por as clases máis desfavorecidas, en unha boa persoa, pois que obviamente o que busca é eliminar e crear un estado de bienestar sen situacións de desigualdade polo medio, vale, sen convivir, buscando nunca a convivencia coa violencia, vale. Os mártires da ocupación bombardean unha casa do barrio de Sled Radnau, ao norte da cidade de Gaza. O número de mortos na franja de Gaza aumenta a 73.008 e os feridos han aumentado a 173.260 dende o inicio da infección. 2 mártires no bombardeo da ocupación ao norte do campamento de Nuseirat. Nova evacuación médica a través do cruce de Rafah involucrou a 97 persoas. Violacións continuas. 2 mártires no bombardeo israelí ao norte de Nuseirat. 5 mártires en 24 horas eleva o número dende o alto lume en Gaza a 997. Aí está, vale o dato. Son case 1000 víctimas dende que se firmou o alto lume, vale? Por lo tanto, sigue o xenocidio, sigue a limpieza, por moito que queran vendelo de alto lume, vale? Dicen, non, dende o alto lume. Que alto lume?
alto lume non houbo, vale? Os rexistros revelan unha estimación de 600 millóns para o proxecto de salón de baile de Trump, coa mitad dos contribuyentes. A estimación de costos internos en marzo por parte do contratista do proxecto correu 200 millóns máis do que o presidente ha dito públicamente e responde ás súas afirmacións de que non se gastará diñeiro dos contribuyentes. O sea que sí que China controla os puntos de estrangulamento comerciais máis alá das terras raras o está apretando. Como Anthropic perdeu a confianza da Casa Blanca e despois é o seu produto insignia. Bueno, isto, a confianza da Casa Blanca non, simplemente eles negaronlle a entrada, vale? Porque obviamente o que quería facer a Casa Blanca é tomar o control prácticamente da IA, vale? Trump insiste en que Estados Unidos non invertirá diñeiro en Irán como parte do acordo de paz. Vale, ollo este titular porque din a guerra de Irán ha alterado permanentemente a economía global. Que non nos sorprenda, vale? Que todo haya sido, o que sexa, unha estrategia para ahora manter os prezos altos da gasolina, vale, do petróleo, e non querer baixalo, vale? Obviamente hai que mobilizarse e darlle moita publicidade porque o que non ten sentido é precisamente que se queden así, vale? Todo ten que ter unha explicación e hai que revertir esta situación, obviamente. O Parlamento Europeo ha ratificado este martes o acordo comercial entre a Unión Europea Estados Unidos. Este acordo establece un arancel de 15% ás exportacións de origen europeo, mentras que garantiza os bienes industriais estadounidenses podan acceder ao mercado común sen enfrentar gravámenes adicionales. A ratificación na Eurocámara saldouse cunha clara maioría de 440 votos a favor e 151 en contra e 50 abstencións. Non obstante, este apoio está condicionado a un mecanismo de vigilancia. As institucións comunitarias comprometeronse a suspender o pacto se Washington incumple os términos e se non reduce os aranceis ao aceiro ou ao aluminio do 50% actual o 15 antes de que termine o ano. Ademais, as cláusulas sobre metales Bruselas revela o dereito de paralizar a aplicación do acordo de forma unilateral. Esta medida tiverá otorgada. Bueno, pois unha maioría aceptou isto, vale? O concejal de Salamanca denunciado por sumisión química ás dúas alumnas de máster declara hoxe martes ante o xulgado. Alexandro Pérez da Sota entrou no ayuntamento con Vox e agora é non adscrito. Sumisión química a dúas alumnas. Cantabria, acusado de agredir sexualmente e de maneira case diaria a filla da súa parella cando a nena tiña 11 anos de idade. A maior parte dos delitos sexuales contra menores se cometen no círculo familiar e máis cercano. Que barbaridade. Como se pode chegar a eso? O peor de todo é precisamente que o que miramos que é algo común, vale? Non son casos aislados, isto son datos de todos os días, son noticias diarias de todos estos datos reunidos, vale? O sea, se nos podemos acoller cantas violacións, cantos casos de pederastia sube aquí este perfil, sinceramente quedaríamos asustados, vale? Habría que, de feito, solo os que sube o perfil, porque cantos habrá que non se sepan, que non ocupen titulares, vale? Por lo tanto, isto sigue sendo unha barbaridade. Isto sigue reforzando a teoría de que fai falta unha asignatura, unha formación nas escolas, vale? Precisamente para informar as nenas de este tipo de cousas, vale? De este tipo de violencias, e precisamente abrir unha serie de espacios no que poder contar este tipo de cousas, vale? Tanto sexa de forma privada como de forma totalmente colectiva no aula, vale? Precisamente para que se denuncie e abrir unha serie de competencias dentro para que se podan tomar medidas cando unha víctima menor de idade denuncia un tipo de abuso sexual, vale? Por lo tanto, isto ten que estar aberto en todos os ámbitos do colexio e ten que haber, pois, tanto nesa asignatura que se esa pública de exposicións de casos, se alguén lle pasa, se o saben identificar e por suposto, blanquear, que non ten que dar vergonza denuncialo, senón que o que ten que dar vergonza é facelo, vale? É que sexa o que está abusando desta nena. Por lo tanto, hai que tomar medidas xa, vale? Natasha Kinski logra que Wim Wenders se disculpe e retire temporalmente a película na que a gravou en Bragas sendo unha nena de 13 anos. No film, Falso Movimento, un home en calzoncillos acércaselle e lle pega un manotazo e despois a caer. Bueno, pois que teñamos que estar aínda a día 12 pois loitando a eliminar das pantallas, blanqueando dos espazos públicos
pois este tipo de vulneracións, vale, de este tipo de pederastia, pois xa é ben grave, vale? Non tiña nin que estar sucedendo este tipo de cousas. Un home se entrega na comisaría tras matar o logopeda do seu fillo de 2 anos ao sospeitar que estaba agredindo sexualmente ao seu fillo. Pois o que tiña que haber feito é denuncialo. Vale? 2 homes de 35 e 44 anos en prisión provisional por agresións sexuais a 3 nenas menores de 16 anos as que habrían coaccionado por pago. 35 e 44 anos, vale, a menores de 16. É que eu non sei, non entendo. A verdade é que aquí a violencia, este tipo de violencia, que non haya pois este tipo de cultura que nos formen eliminalas é unha vergoña, vale? Os feminicidios no ámbito da parella con víctimas de máis de 60 anos se duplica. A dependencia e os problemas de saúde aumentan en situación de vulnerabilidade. O que estamos facendo aquí, vendo aquí, é simplemente unha vergoña, vale? Isto de aquí, mirar a Almeida, vale? Todo o que debe conformar pois a alcaldía de Madrid, simplemente é intentar aparentar algo que non son, vale? Porque o que non fan é loitar contra a violencia de xénero, senón todo o contrario. Cantas veces miramos tanto a Isabel Díaz Ayuso como a blanquear a posición pois de homes que habían violado ou que habían maltratado a súas parellas, vale? Por lo tanto, esta xente con esta pancarta é unha falta de respeto ás víctimas de violencia de xénero. O que hai que facer é, pois, saber identificar os lobos con pel de cordeiro, vale? O cantante sevillano Beret, detido o pasado xoves por agresión sexual, está en liberdade con cautelares. Varios dos seus concertos para este verán han sido cancelados. A detención de Beret provoca a cancelación de polo menos 8 dos seus concertos. Bueno, pois eso está ben, vale, facerlle boicot a este tipo de xente. O Mundial de Fútbol que non se ve, incremento da prostitución de mulleres e nenas, un patrón de violencia que se repite en grandes eventos, ademais de tratantes aproveitan que se celebra en 3 países para trasladar. O cantautor Patrick Bruel, que foi un ídolo en Francia dos 90, imputado por varios delitos de violación, intento de violación, agresión sexual e acoso sexual a 9 mulleres entre 2010 e 2019. Está en libertade baixo control judicial. Que soledade tan absoluta as das nenas e mulleres afganas. En Europa non nas queren nin para facer campaña todos esos partidos que non paran de falar de dereitos humanos e outros temas. Os talibán aplastan as protestas das mulleres de Herat. Nos gritaron por que non levades burka. O futbolista Rafa Mir condeado a 8 anos e medio de prisión por violacións de lesións, e tamén o futbolista Pablo Llara ha sido condeado a máis de 2 anos de agresión por agresión sexual e lesións a unha segunda vez. Traían mulleres con falsas promesas de traballo como peluqueiras, prostituíndoas por deudas de 35.000 euros. As víctimas proceden de Nigeria. Unha delas chegou a Patera, outra tiña un neno e a amenazaron con non darlle de comer. E hasta aquí as noticias 12, vale? O que podemos ver tamén é algo que comentan aquí, é algo moi importante, que precisamente os partidos non acollen as políticas como pode ser, como miramos o Partido Popular aquí sostendo esta pancarta, non acollen este tipo de políticas porque queiran ou porque sepan queiran loitar contra a violencia machista, senón que o fan precisamente por acoller, o sea, por dar unha visión, vale? Por dar, como se di, unha visión non, por dar esa imaxen de loitar contra as violencias, vale? Porque non é así, non están loitando contra as violencias machistas, de feito eles o que fan moitísimas veces proteger o maltratador, vale? O culpable. Por lo tanto, hai que saber darse conta tamén de quen é lobo con pel de cordeiro e quen de verdad quere proteger as víctimas, vale? Porque obviamente teñen todo na súa man para impoñer unha serie de políticas contra a violencia de xénero, e o que fan moitas veces é votar en contra no Congreso dos Diputados e poñer toda esa serie de trabas para que se leven adiante políticas que obviamente protexan a vida das mulleres víctimas de violencia de xénero, vale? Nada, vamos a deixalo aquí por hoxe. Podemos ver que a violencia de xénero, pois obviamente é unha loita que nos involucra a todos, que non é algo que sexa das mulleres, que non é algo no que se crea, que non é algo no que haya que poñerse de parte do 0,0082% das persoas que din que son denuncias falsas, senón todo o contrario, vale? Como se di?
senón todo o contrario. O que hai que facer é precisamente darlle máis espazo ás víctimas para que expoñan, vale, o que foron sometidas, crear, vale, unha serie de círculos quizá en medios de comunicación no que pois víctimas, tanto sea de forma anónima como de forma se queren presentarse, vale, dar o seu nome, pois que expoñan as súas os seus casos, vale, ante o público, precisamente a modo de ilustración de como actúa, vale, os maltratadores, de como actúa o patriarcado, de como actúa o machismo, a violencia de xénero, neses ámbitos tan particulares, vale, neses ámbitos internos, na convivencia con ese tipo de persoas e que obviamente acaban pois destruindo as súas propias vidas, vale, porque unha das cousas que se din é que precisamente unha condea a unha persoa, a un home que foi un maltratador, que foi un violador, que precisamente violou nenos ou exerceu violencia contra a súa parella, etc, etc, pois non non ten absolutamente, non lles fastidia a vida, vale, senón que ao final acaban saíndose coa súa, moitos deles pois acaban olvidándose do tema, siguen exercendo toda a violencia, salen e non lle tal, mentras que as víctimas pois obviamente teñen problemas de por vida precisamente por ese dano psicolóxico que lles afecta, vale, que por haber sido víctimas de todo isto. E eso, ao final, é unha gran parte que queda escondida, vale, detrás de toda esa violencia de xénero, detrás de todos eses titulares que nos falan, pois das denuncias, que nos falan dos casos, que nos falan das condeas ou das imputacións, vale, contra os violadores, pero onde está o relato, onde está o espazo para esa muller que foi víctima e que nos ensene, que nos, bueno, pois que mostre esa realidade, vale, para que todos aprendamos a saber identificalo de como actúa, vale, este violador, este maltratador no seu entorno, de como aplica esa manipulación, vale, precisamente para saber identificalo e para que sirva de axuda a outras mulleres para poder identificar, pois saber, pois obviamente traballar ou para anular estas violencias, vale, o sea, denunciar, que non haya vergonza de denunciar, acabar, pois obviamente creando, vale, un sistema de protección ás víctimas que se base precisamente nos testimonios, nas conductas, vale, que teñen estes homes, pois de cara a portas para dentro. Eso é o que hai que facer, hai que deixar de falar, pois obviamente de que se son denuncias falsas, de que se as mulleres minten, de que se lle fastidian aos homes a vida precisamente por unha denuncia falsa, etcétera, etcétera, vale, cando podemos mirar pois que un home, como era noticia donte, había sido maltratada unha muller durante anos, acusouna de violación no ámbito da parella e obviamente desestimaron a súa acusación como se fose unha denuncia falsa, non só a desestimaron, senón que a él só lle cae un ano de condea precisamente por estar por haberla maltratado, supoño que durante anos, vale, por eso que nos falta o testimonio, ese relato da víctima. Por suposto, pois mira, pode ser outra das iniciativas, vale, que podemos tomar dende o canal, que ven sendo pois propoñer un espazo, vale, onde as víctimas pois xa sexa de forma anónima ou se queren pois expoñer o seu caso, moitas veces se queren expoñelo sen ningún medo, sen ninguna vergoña, porque non é vergoña, vale, para elas haber sido víctimas de todo isto, non é precisamente o único problema que pode haber, pois é precisamente que as víctimas están totalmente desprotegidas contra os seus maltratadores, vale, por lo tanto os homes poden chegar a tomar represalias, matalas, etc, etc. Ese sería o motivo polo cal non queiran proteger a súa identidade, vale? Pero quizá abrir un espazo donde obviamente se escoite o relato, se expoña despois este tipo de relato a modo de educación nesta materia, vale? De como actúa pois de cara a portas para dentro o maltratador, o violador, e que se base todo pois na experiencia dos relatos de persoas que hayan sido pois maltratadas, vale? Sí que é verdad que hai un par de perfis pois que recolle unha serie de violencias, pero nunca basándose nas víctimas, o sea, nas propias mulleres, vale? Que obviamente como se di, xa teñen unha condea aos seus agresores e que queiran pois aportar a todo isto a modo de crear pois unha inteligencia colectiva que se base no estudo, na educación
da violencia machista, vale, contra a violencia machista, precisamente para saber combatila a nivel de inteligencia colectiva feminista, vale, para poder saber identificar moito mellor este tipo de patróns, este tipo pois de conductas que se dan cando unha muller pois ten que pasar por todo este proceso, vale, a hora de denunciar o tipo de trabas que hai, estudiar os casos, vale, precisamente pois levar a cabo este tipo de accións e mellorar pois o que ven sendo ese proceso, vale, dende que a muller denuncia ata que o home é pois condeado, vale, precisamente dunha forma na que nos basemos nas experiencias propias das víctimas, vale, a modo de consciencia colectiva. Unha proposta, sei e teño consciencia de que se está levando a cabo perfis públicos, vale, a modo de pois expoñer casos nos que as mulleres sufriron violencia de xénero, pero obviamente non de forma oficial, como a quen di, dende o propio goberno, que conforme un estudio, que obviamente conforme isto, pois unha inteligencia colectiva, conforme ou forme parte, vale, a modo de crear pois un sistema a modo de combate como alternativa. E nada, vamos a deixalo aquí por hoxe, seguir dicindo, vale, recalcalo todos os días, a involucración na violencia de xénero non é algo que debería ser optativo, é algo que deberíamos empezar a aprendelo todos, é algo que deberíamos basar pois apartar unha parte do noso tempo en aprender os relatos destas persoas que son víctimas de violencia de xénero, vale? E obviamente antes de poñer en dúbida o testimonio da víctima, porque é algo moi grave, vale? É algo que obviamente tende a desmoralizar, vale? A hora de querer contar o teu problema, tende a aislar a víctima precisamente por eso, vale? Por medo a que non sexa escutada. Por lo tanto, dar espazos ás víctimas precisamente para que denuncien todo isto, a mí parece moi mal. Bueno, vamos a deixalo aquí por hoxe, vale? Nada, é verdade, recordar que me queda pendente, son consciente de que non me olvido de presentar a iniciativa, vale? Ainda está pendente de presentar e presentarémola esta semana. Xa está feita, o único que hai que facer pois é buscar os diferentes ministerios aos que hai que envialo, a ONU e a Unión Europea, vale? E por suposto traballar na outra. Nada, que pasedes un bo día e nos vemos mañá, vale? Chao.